meus compañeiros vamos explicar un pouco sobre a enerxía renovable e como vamos a centrar máis na enerxía solar. Despois hai un xogo onde faremos preguntas sobre o que eles van explicar, así que está atento. Bueno, a enerxía renovable é unha enerxía que provén totalmente da natureza e é inesgotable. Aquí temos varios tipos, como pode ser a enerxía eólica, a enerxía solar, a enerxía da unimarina, a enerxía hidráulica, a enerxía geotérmica, a enerxía da biomasa, a enerxía das mareas e a enerxía dos biocombustibles, como pode ser o biodiesel. Aquí temos este circuito que fai cargar un teléfono desde unha pila ou desde unha placa solar. Ten varios componentes, como pode ser unha placa solar, unha batería de 9 voltios, neste caso unha pila de petaca, un diodo que temos aquí, un regulador de voltaxe tamén chamado regulador de tensión e un USB. O diodo, como xa dixo o meu compañeiro, o que fai é que permite un fluxo de corrente a través del, pero nunha sola dirección. Polo tanto, no momento en que a nosa batería quedase sen enerxía, o noso móvil non pasaría a batería. Se non existise este componente, o que pasaría sería que a batería do móvil, según a nosa batería, esta batería se acabase, a batería do móvil pasaría no momento a esta batería. O regulador de tensión ou regulador de voltaxe. En este caso estamos a utilizar o 78 Hz. Este consta de tres patillas, a entrada, a salida e a terra, tamén chamada GND. O que fai este regulador é manter unha corrente constante e pasar os nosos 9 voltios a 5, polo cal valería para calquera dispositivo de 5 voltios. As placas solares. En realidade non se chaman placas solares, porque dentro das placas solares existen as fotovoltaicas e as placas térmicas. Dentro dos paneles fotovoltaicos están os cristalinos e os amorfos. No rango dos cristalinos diferencianse dúas, que son os monocristalinos e os policristalinos, como poder ver aquí. A diferencia que hai entre eles é que un consta dun só mineral e os policristalinos constan de varios minerales. Os policristalinos teñen un rendemento dun 20% e os monocristalinos dun 10%. Esta placa solar consta dun diodo que serve para que a nosa batería non cargue a placa. Como podedes ver aquí, esta placa solar é de 8 voltios, pero como vos vamos a enseñar agora, pode chegar a dar moito máis. Como podedes ver, está nos 20 voltios. Como podedes ver, está nos 20 voltios. Esta placa solar vai conectada ao noso circuito de serie. É algo moi simple. O que faría neste caso a placa solar, sen haber ningún dispositivo enchufado, sería recargar a nosa pila. Neste caso non estamos a utilizar unha pila recargable porque senón se acabou na anterior explicación. O que faría sería recargar a pila. No momento en que enchufásemos o noso dispositivo, o que pasaría sería que a corrente viría directamente ao noso dispositivo móvil. Por lo tanto, esta pila, esta batería, quedaría inhabilitada. Para que utilizamos a batería? A batería estamos a utilizar para que no momento en que a luz solar ou haxa un día nublado, podamos ter igualmente unha fonte de alimentación. Como podedes ver, está a cargar a nosa fonte de alimentación solar. Se fose, estaría a cargar igualmente. Bueno, non moito máis que explicarvos, espero que vos gustase e a continuación deixo-vos con a miña compañera. Você passa a perguntar a nossas caramelos. Hai dous tipos de paneis fotovoltaicos, cristalinos e amorfos, cales teñen maior rendemento.
Sabe mais quero jogar. Nada.